Tratábase dunha das maiores demandas dos diferentes gobernos municipais que durante estes anos pasaron pola alcaldía boirense, que por unha ou por outra razón nunca chegaba a executarse. Segundo o alcalde Xoán Xosé Dieste, a construción dos pantaláns para bateeiros en Cabo de Cruz verase finalmente cumprida este ano, grazas á aportación do goberno autonómico, que xa sacou a licitación ao proxecto. Segundo el, nos presupostos de 2018 incluirase unha partida inicial de 1,7 millóns, dos preto dos 7 cos que está presupostado o proxecto, que posibilitará a creación de 139 prazas de amarre. 139 plazas para esloras entre 12 a 22 metros, e despois o importantísimo, porque aí xa temos unha pantalla de protección, facer outra pantalla de protección de 216 metros, que aí é nada, é unha inversión importante, porque hai un vento moi virulento que xa ten afectado a Cabo de Cruz, que os de Cabo de Cruz lle chaman algúns o nortellón, non, que pode facer verdadeiros estragos. Non de nada valdría facer os pantaláns, esas 139 plazas, se non defendemos e damos seguridade pois con esa pantalla flotante, non, de protección que frente ao vento e frente ao mar. Dieste destacou tamén a importancia desta obra, dado o peso do sector bateeiro na localidade. Ao final, creo que se completou ese ciclo iniciado na década dos 90, xa temos porto deportivo, xa temos ampliación do porto que se invirtiron aí nos últimos anos 2011, 2010, incluso algo no 2012, 12 millóns de euros. Temos os pantaláns para mariscadores, temos os pantaláns para bateeiros e, polo tanto, eu estou orgulloso destes 6 anos por haber acadado en tempos difíciles, gracias á Xunta e ao impulso personal do presidente Feijóo, de conseguir acadar este éxito.